Como se pode ver, aquí temos a placa que nos di que o 7 de xaneiro de 1950 o noso guieiro naceu a inmortalidade. Este é o cuarto donde se produciu o pasamento do guieiro e que inmediatamente fora deixado fora de uso polas autoridades entón do centro. Este é o leito que acolleu o guieiro ata o seu último suspiro, e a modificación que se fixo no cuarto foi suprimir a cama que estaba do outro lado, non? Da divisoria, e aquí fíxose anos despois unha vista que imos ver do lado da fora, que están lembranzas do propio guieiro. A primeira edición do Sempre en Galiza, da editorial Burgas, o Centro Orsán, unha máscara dos vellos non deben de enamorarse, feita polo propio Castelao, a edición de Sempre en Galiza, Centro Galego de Bos Aires, que foi o coa publicación da conocida como Biblia Galega.